Voltamos a casa recibidos pola nosa xente, sabedores de que o partido de hoxe pode ser crucial para decantar que equipos xogarán a promoción de ascenso. Xogamos de novo no Couto e facémolo fronte a un rival que non porá as cousas sencillas. Emulando o playoff do ano pasado, hoxe visétanos o Arosa de Luisito, que está a firmar unha tremenda campaña polo de agora. Malia todo, o que xogará como local diante de miles de afeccionados outra vez é o Ourense, que continúa invicto nesta nova era con Borja Fernández á cabeza, así que veremos que nos depara este tremendo partido entre Unión Deportiva Ourense e Arosa Sociedade Cultural.
quería hacer los primeros a muerte. Ellos van a salir a muerte, vamos a frenar. Hay que igualar. ¡Vamos! ¡Un poco antes! Pois así como chegamos ao final deste partido, sobran as palabras despois de, bueno, o que acabamos de ver no Estadio do Couto, unha festa que xa se viña botando en falta despois de tantos meses lonxe deste estadio e que ademais facemos cun dato que eu creo que foi bastante revelador do partido de hoxe. 4 goles foi os que marcou a Unión Deportiva Ourense fronte ao rival, fronte ao equipo que menos goles recibira en toda a tempada na nosa categoría. Hoxe hai que darlle o mérito, por suposto, aos nosos dianteiros que estiveron máis que acertados e isto pode ser ese punto de inflexión que necesitaba a Unión Deportiva Ourense, especialmente na súa casa, para saber que, bueno, que é capaz de enfrontarse a calquera rival que teñamos nesta categoría e que non só pode gañar, senón que pode facelo deste xeito e facendo desfrutar a un graderío que de novo volveu encher este Estadio do Couto, a nosa casa, que, como decimos, volveu a vivir unha festa. Nada máis, esperamos que vos gustara este vídeo. Parece que daqui ao final de tempada vamos a ter uns vídeos como este bastante interesantes, así que vos animamos a que sigades esta serie de vídeos, como decimos, en nada. Vémonos na próxima. Chao. Ven o lobo, cuidado que ven o lobo.